Paula Jorge Horta, 32 anos, millennial e influencer. O galego ten followers, pero tamén ten haters. Paula crea tendencia co seu idioma e tamén convida a seguir a moda de facer oídos xordos a comentarios negativos nas redes sociais que, sempre, son anónimos. Activista en sí, non me considero, pero que levo o galego por bandeiras. O sea, tú non me podes dicir a mí en que idioma vou a falar ou escribir. Se eu fago os meus, se uso as miñas redes sociais en galego, hai xente que che di ai, pero que non se che entende, que non se te entiende, ou es que claro, se estás hablando, estás en España. A mí, por exemplo, entre un polo e sale polo outro, iso, basicamente. Si que hai algún comentario que outro aí que che deixan, sabes, aí a xente que nin ten. Porque se fora dicir a cara non che iban dicir jamás, nunca. Pero claro, como se esconden detrás dun avatar, dunha fotiño e un nick, pois aí todos somos moi valientes. Deixarei o galego? Non,